A suba do Partido Popular a nivel nacional é extrapolable á comarca do Barbanza. Agás en Boiro, onde recibiu 11 votos menos que nas eleccións de abril, os populares obtiveron un mellor resultado en todos os concellos. Menos acusadas as subas en Rianxo, con 25 votos máis, ou na Pobra, con 60, fronte aos 158 de Ribeira. Prácticamente somos o único partido que subeu votos, a pesar de que hubo unha abstención maior. A diferencia co segundo partido pois ampliouse en 1000 votos. Decir que, por a outra parte, pois nas anteriores eleccións tamén as Cortes Xerais tiñamos perdido en 10 mesas electorales, empatado en outra. En esta ocasión ganamos en todas as mesas electorais do Concello, subimos porcentualmente pois prácticamente 4 puntos, situándonos nun 33% do total dos votos, por riba da media gallega, por riba do que con moito a media española, e, polo tanto, é unha satisfacción unha vez máis que en Ribeira, e tamén quero decir na súa comarca, pois se siga confiando no Partido Popular, non? Con estes resultados, os populares sitúanse á cabeza en Ribeira e Boiro, mentres que na Pobra e Rianxo os socialistas foron a lista máis votada. Aínda así, o PSOE perde votantes nos 4 concellos, especialmente en Ribeira, cunha baixada de 589 votos. Pola súa banda, o BNG sube en todos os municipios, especialmente en Boiro, onde suma 174 novos apoios, conseguindo ademais o retorno desta forza política ao Congreso dos Deputados. En toda a comarca e en todo Galicia houbo un ascenso significativo do bloque. Vimos de un período en que foi bastante traumático, no sentido en que houbo xente importante que abandonou pois a militancia, pero pouco a pouco vamos recuperando a xente que no seu momento tamén marchou e agora está retornando, e vamos recuperando o funcionamento e a estrutura de todo o bloque, pero o máis importante que vamos recuperando o entusiasmo da xente, o entusiasmo dos militantes. O ascenso de Vox faise tamén visible na comarca, que medra en todos os concellos, con especial auxe en Ribeira, onde rexistran 695 novos apoios, situándose como terceira forza. Na outra cara da moeda está Ciudadanos, cunha enorme caída extensible a toda a comarca do Barbanza, coa perda de máis de 3000 votantes. Tamén baixa, aínda que en menor medida, Unidas Podemos, cunha perda próxima aos 1700 votantes en relación coas anteriores eleccións xerais. Nas comarcas do Barbanza e Muros-Noia, en liñas xerais, tamén se produciu unha recuperación do Partido Popular, a máis significativa en Noia, onde os populares sumaron preto de 200 votos máis con respecto aos anteriores comicios de abril. No resto de concellos, a pesar de ser a forza máis votada, perderon votos. É o caso de Outes e Porto do Son, onde caeron en 121 e 55 votos respectivamente. Os socialistas, que en datos xerais seguen a ser a segunda forza nestas dúas comarcas, caeron en todos os concellos. A caída máis destacada en Muros, onde recibiron 315 apoios menos con respecto aos comicios de abril. A suba máis significativa foi para Vox, que aumentou en todos os concellos en máis de 2000 votos, e o Bloque Nacionalista Galego, que en termos xerais subiu tamén en todos os municipios destas dúas comarcas, a excepción de Lousame, onde perdía 51 apoios.